Antigamente era a Asociación de Veciños, cambiamos agora polo da inclusión. Agora chamase a Asociación Veciñal Val de Moeche, porque está situada a sede no Val de Moeche. Pois o número de socios actualmente está nuns 172, 75, porque miramos fai un tempiño, agora xa cambiou. A implicación é moita, tanto nas xuntanzas que facemos, nas actividades, nos cursos, a xente participa bastante. Xente nova, en principio, temos pouca, debería de ir moita máis xente para aquí, porque ademais está moi ben, pero a xente a que máis se implica, quizá, é a xente maior, pero tamén porque o porcentaxe é máis grande. Entonces, máis que nada é por eso. Pero participación temos en xeral de todo tipo. Costura, poda, cociña, o de poda facémolo en dous a principios de en xaneiro e en xuño. Cestería, costura, cociña e baile. A de cociña ten moito éxito porque, bueno, eu creo que o principal é que a xente ten ganas de aprender. A cociña é algo que nos chama bastante, eu incluyome porque vou ao curso. Aparte, o sistema da clase de Tamara Iglesias, é moi, moi productivo, moi educativo e moi divertido, porque traballamos absolutamente todos, nos divide por grupos, facemos todos algo, eso, sempre con unha sonrisa, sempre con un ambiente divertido, e despois papamos todo, entonces, estupendo. Normalmente se apunta bastante xente, enchemos o bus tranquilamente, a xente pasa moi ben, porque visitamos moitos sitios, intentamos que sea un pouco para que a xente se divirta, para que pase un día diferente, tamén para que coñeza pues eso, lugares da nosa terra. Sí, a xente, tanto cando ven, despois das excursións e tal, nos di pues, que lle gustou moito, tamén nos digo que se pode mellorar, obviamente, que estamos abertos a todo e a mellorar sempre. Encántalles, normalmente repiten, entonces se repiten xa é un indicativo bon. Sempre hai unha axuda, sempre hai unha comida onde xuntarse, facer festa, sempre hai esa colaboración. De feito, a xente que, aínda que pasara pouco tempo aquí en Moeche, que nacera aquí e pasara pouco tempo, sempre ten Moeche dentro, sempre. E hai xente que veu de fora, inclúyome, sinte Moeche como de sempre, como de raíz.